Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a vila pontevedresa de Ponte Caldelas, pola que transcurre a súa subida. Cun total de 96 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Alfonso Prieto, piloto en diversas modalidades do Campeonato Galego e pertencente á escudería de Esguaces Tino Racing. Boas, Alfonso, que tal? Boas, por aquí estamos, na subida en Ponte Caldelas. Vamos probalo o coche. Bueno, vamos a comezar. Antes corrías cun Peugeot 205, este ano que dices un Seat Ibiza. Por que este cambio? Volveremos a ver o 205 en acción? Home, iso espero que volva o 205. O Ibiza foi de quentada para salir no rally en Pontevedra e cumprei así de quentada. E o 205 hai que montalo ahora no inverno, a ver se hai suerte. Vale, dende o 2010 que comezaches, participaches en diversas modalidades e carreiras. Hai algunha que recordes con máis cariño? Todas, me sei queimar gasolina, todas me gustan. Vale, tamén faz labores de copilotaxe. Este ano sales con o Fandiño no Campeonato Galego de Rally Mix. Con Francisco Groba saliches no Surco. Como te sientes máis cómodo? Cantando notas no asento do medo ou pilotando ti? Conducindo, está claro. Ainda que o asiento do medo está ben porque tamén disfrutas e non gastas tanto. Pero bueno, prefiero conducir, Vale. Das modalidades nas que participaches, perdón, gustaríache probar algunha? Falta o autocross. Gustaríame, pero a ver se probamos co 205 cando montemos algo. Por menos salir en Arteixo ou así. Que ali non creo que me mace moito o coche. Ao salir atrás. Vale, na túa faceta como piloto, contanos, como te preparas antes unha carreira? Nada, vou á carreira, corro e volvo para a casa. E aos días antes hai que fozar un pouco no coche, normalmente. Pero nada, non me preparo moito. Físicamente xa ves que nada. Vale, bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona que digas ti, bueno, pois isto tedes que velo ou ir probar esta comida a tal sitio? Home, pois eu son de Cambados e en Cambados hai que probar o Albariño. Despois temos, para turismo, temos a ruína de Santa Mariña, a torre de Santo Tomé. E pois ali estamos cheo de bodegas. Podedes ir probar calquera das que hai por ali. Vale, xa para finalizar a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter todo o tema da saúde mental centrado no mundo da automoción e dos rallies? Pois, home, é unha pregunta complicada esa. A saúde mental, eso é de cada un. Non emparrenarse con estas cousas. Isto, ao final, é un hobby. Non vivimos desto ni nada, así que vimos, en teoría, para desconectar da realidade cada vez que poñemos o casco. Ou esa é a miña idea, polo menos. Vale. Algún agradecemento, un saúdo ou algo que queres decir? Un agradecemento a toda a xente que me axuda, aos patrocinadores que me apoian e a toda a xente que me está aí apoiándome e déixame seguir neste vicio que é unha ruína. Vale, pois nada, moitísimas gracias. Gracias a vos tamén pola entrevista, está claro. Gracias. Bueno, pois nada, moitísimas gracias por participar. Vémonos nas carreiras e moita sorte. Eso esperemos. Pasalo ben.